Mas sabes que flotaba, non vas ao fundo. Dice que polo sal que ten moitísimo sal, polo sal que ten non deixa fundir, flota. E tamén había, che daban gratis, masajes de barro, que daban aos turistas. Pero don Fernando, el como non se bañou, xa quería marchar, entón tivemos que marchar. O barro non o deron, que che dan barro por todo o corpo, un barro que é especial. Pero, bueno, eu bañeme na agua do mar Morto. Porque o cura non pode bañarse. O cura podía bañarse, que sabe, bañar, pero diante, claro, éramos moita xente, iba xente de Vigo, xente de moitos sitios, porque daqui non enchía un autobús para unha xente, porque nós levábamos un guía, que era un flaire, que estudiara, que estaba lá, en Jerusalén, en Jerusalén, bueno, nun sitio deses. Ele estaba lá, vivía lá, pero estaba aquí de vacacións, e foi con nós. Entón enseñounos, ali, cando salimos do avión, nós xa tiñamos un autobús. E que aquel autobús anduvemos todo. E fomos polo Jordán, no Jordán renováronos o bautismo. Meteronos na agua, e baixáronos para baixo, e subironos para arriba, e renováronos o bautismo. E despois, en Caná de Galilea, que eran as bodas de Caná, ali renovaron os matrimonios. Pero aí pasei no mar. E non fui capaz de comer, Cando foi que empezaron a entregar os diplomas, íbamos a comer, eu tuve que salir da mesa e marchaba fora. Ainda foi unha señora daqui, foi comigo, dixo, non vai comer, que eu